O Concello da Pobra do Caramiñal acolleu esta mañá a presentación do primeiro ciclo vitoriano García Martí, que se desenvolverá na vila ao longo do mes de outubro con conferencias, exposicións e homenaxes ao escritor. Victoriano García Martí será homenaxeado na Pobra do Caramiñal ao longo deste mes de outubro co primeiro ciclo que leva o seu nome. Os actos na súa honra comezarán este mesmo venres cunha ofrenda floral, ademais de contar cunha lectura pública dun escrito seu relacionado coa vila. Esta terá lugar na Praza Victoriano García Martí ás 7:30 da tarde. Este mesmo día terá lugar unha exposición no Museo Valle Inclán ás 8:00 e os eventos continuarán os días 12, 18, 19 e 20 de outubro. A dita presentación acudiron membros do Goberno Municipal ademais da técnica de museo Sabel Herrero. Comezou intervindo no acto a concelleira de Cultura Patricia Lojo, quen destacou a figura do escritor indicando que é merecedor deste ciclo. Vitoriano merece este ciclo porque representa un tipo de intelectual galego que abre Galicia cara ao exterior e que comunica a sensibilidade do galego máis alá das nosas fronteiras. Vitoriano García Martí é unha figura que traslada un ritual que hoxe é de interese turístico e que no seu momento, e sigue sendo, unha gran singularidade etnográfica e antropolóxica galega, como é a procesión das mortaxas, xa que está coñecida no ámbito peninsular e fora da península. No Museo de Valle Inclán se reúne, se custodia por cesión e por depósito de parte da súa familia un feixe de cartas e de notas á prensa informándolles de la procesión de los muertos, como lle chamaba él. Curiosamente, é un pobrense o que catula a fama nacional e internacional da procesión das mortaxas e o que consagra o nome da Costa da Morte como destino turístico. Por eso veu daquela a prensa belga, inglesa, italiana a cubrir a reportaxe do Nazareno. A técnica de museo sinalou que este primeiro ciclo foi posible gracias á colaboración de distintas institucións e tamén quixo destacar que este evento representa a amizade entre Valle Inclán e Victoriano García. Será empezar resaltando e reivindicando o papel dos museos como centros investigadores e como centros garantes da transmisión da cultura pois dunha xeración a outra. Este caso é moi concreto, creo que dedicarlle unhas xornadas, un ciclo a Victoriano García Martí era unha demanda perseguida por este concello dende hai moito tempo. É fruto dunha colaboración que é como realmente se xenera o coñecemento. Fruto dunha colaboración con profesionais da Universidade de Santiago de Compostela, co director do Museo Valle Inclán, bueno, un pouco reproducir esa amizade que uniu a Valle Inclán con García Martí, pois reproducida de alguna forma nesta exposición, que está comisariada por Rosario Mascato, foi eso, froito da colaboración co Museo do Pobo Galego e a Universidade. Tamén outra das cousas que ten moita vinculación cos museos e coa súa actividade, aparte de tender estas redes de colaboración, son as diferentes formas que temos de expresarnos, e evidentemente a exposición é a máis importante, resaltar o papel como unha persoa vencellada aos principios feministas de Galicia, do movimento feminista. Por último, o rexedor pobrense tamén interveu na rolda de prensa, sinalando que Victoriano García era un adiantado ao seu tempo debido aos escritos realizados e sinalou que é un orgullo que se trate dun escritor da Pobra do Caramiñal. Eu tive en ocasión de visitar a exposición e a verdad que, bueno, coñecía a Victoriano García Martí desde fai moito tempo, pero efectivamente non coñecía moito a súa obra e quedei impactado, non, polas súas ideas modernas, diferentes, e a verdad que encadrarían bastante na época que vivimos actualmente, en algúns aspectos. Por lo tanto, foi unha persona adiantada ao seu tempo, en valores democráticos, en valores feministas, como decía Isabela, e despois tiña pois un amplio, era moi polifacético, non, traballaba moitísimos campos, e, por lo tanto, unha persoa que é un orgullo que pertene, que fora un veciño da Pobra e que debemos dar a coñecer toda a súa obra para disfrute, para mellorar a nosa cultura e o coñecemento do noso patrimonio, do noso concello, e un patrimonio universal, podíamos decir, con esta figura que é Victoriano García Martí.